Festa de interese turístico de Galicia, como cada ano volven á Pobra as celebracións na honra do Nazareno. Comezarán o vindeiro 13 de setembro e arrancarán cun pregón festivo, pero tamén social e reivindicativo. E o pregón este ano correrá a cargo do colectivo de xubilados e xubiladas do Concello da Pobra Caramiñal, que sabedes que levan manifestándose durante 16 meses, creo que xa levan todos os sábados, e creemos que, é un traballo que debe ser recoñecido de alguma maneira pola sociedade pobrense. Cun programa do máis variado, na Pobra vivirán 4 días de tradición, música e actividades para os máis pequenos. E o día principal sempre é o domingo pola mañán, que é a procesión das mortaxes, non? Este ano esperemos que acuda tamén bastante xente, temos fe en que haga bastante xente, igual ou superior ao ano anterior. E debido á gran afluencia de xente que se espera na vila pobrense, dende o Executivo desenvolveron o plan de emerxencias máis importante ata a fecha. Pois o primeiro que fixemos foi un plan de emerxencias para o Nazareno, para a procesión do Nazareno o domingo, no cal se contemplan todos os riscos existentes, cales son as liñas de evacuación, a mellor disposición dos sistemas das ambulancias, dos sistemas sanitarios, e todo está contemplado nese plan de emerxencia. Con todo baixo control, o Concello convida a todos os veciños a participar nos festexos. Son unhas festas con unha ampla tradición e queremos animarvos a todas as persoas maiores e pequenos que veñan a desfrutar destas actividades que nos teñen preparados. As festas rematarán o vindeiro luns día 16 ca actuación da Orquestra Panorama e a tradicional tirada de fogos de artificio no paseo da Praia do Areal.